É un secreto con crema de patatas, supoño que será un secreto a plancha, con unha cremiña de patatas, que é moi boa pita. Non pode vir, va. E a nosa é unha bomba crocante de centolo, bueno, básese dun guiso de centolo, que va rellenado nun pan chino e leva un ovo de codorniz por riba. Ve uns toques frescos, pouco máis. A tapa é unha albóndiga guisada de rabo de toro con viño mencía e leva un puré de patata con vinagre de Jerez e a galleta que vedes aí é unha remolacha deshidratada e leva unhas noces especiadas. Iso é a nosa tapa. Pouco de dicir desta tapa, é unha tapa de temporada, o sea, moi simple, basicamente collemos un pouquiño de setas de temporada, aproveitando boletos e níscalos, acompañados dun jamón salteado ibérico e despois terminámoslo cunha yema de ovo en solla, que se macera durante 2 días. Pouco máis que dicir. Que doeu, non? A nosa é unha tosta campera, bueno, é unha tosta de pan untada en aceite de oliva, leva unha fina loncha de xamón serrano, pimiento asado, ovo de codorniz e mayonesa de aguacate. Nada máis, espero que vos guste. Pois a miña tapa é unha tapa clásica con uns tequiños de raso e unha salsa da boa que eu elaboro ali. Non se pode dicir o secreto. Dicir a receta sin para o secreto non, Salen produtos do mar mezclados con produtos da terra e nada. Como se chama? Ensalada do mar. É unha carrillera ao viño, leva compote de mazán, a súa salsa, un pouco de rúcula, un cherry e vinagre de mogre. Por cambiar un pouco, decidimos facer algo dulce. É unha crema de queixo con un interior de galleta, unha crema de café e unha crema de queixo. É outra albóndiga, este ano hai dúas, a nosa é máis clásica, é de carne de ternera, leva unhas cintas de pasta, cebollino e queixo gran apadano. E isto, espero que vos guste. A miña tapa, pois, fixena representando un pouco a Cervantes, que é un restaurante de comida clásica, con produtos da terra, algo sinxelo, pero que eu valoro moito. Non teño moito máis que decir. Moi ben.